Bueno, estamos todos, Álvarez, feitos un lío. Ti decías que non entendías ben, o público que ven da Escola Taller Forestal de Vigo tampouco tiña moi claro, pero atención, non hai un lixo, porque chegou o momento de desvelar todas as dificultades que teñen vostedes. Por qué? Porque está aquí o noso listo de plantilla. Un forte aplauso para recibir ao profesor Jorge Mira. Boas tardes, Jorge Mira. Mira unha cousa que che vou preguntar. Mira, por que se cambia ahora? Pois cambiase ahora porque os días, a luz solar que hai en cada punto da Terra cambia co tempo. Podo explicarlo mellor se o señor Álvarez me deixa esa bola que ten aí. Eu non vou deixar, toma. Tamén preciso a linterna, señor Álvarez. A linterna... Dirame a min, eu esquecime de... Eu tamén esqueci. A linterna, xa como linterna... Hai focos aquí no platón, non? Tachán! Un tipo listo, xa sabía que me iba a esquecer eu, Bueno. Listo, é previsor. Aí está. Ben, ten a linterna, a bola... A cuestión é que se a Terra fose un cilindro, como este vaso, pois o Sol a dar dun lado iluminaría a parte do cilindro e os días serían iguales sempre, non? Pero a Terra é redonda. Aquí temos unha maqueta da Terra tal como estaría no espacio. Bueno, o enchufe isto non está no espacio, para tremar dela, para que non caia. As letras tampouco as poñen na Terra, tal. E bueno, a Terra está por aí polo espacio flotando, movéndose a 100.000 km por hora ao redor do Sol, que vou a simular con esta linterna. Eu aí farei de Rei Sol, como Luís XIV. Isto simularía as millóns de explosións termonucleares que hai nesa nosa estrela. Por aí hai máis estrelas, aquí temos dúas estrelas do panorama televisivo, como as Moitas gracias, é unha estrela da sapiencia mundial. Bueno, pois a Terra vemos que está torcida, xira, nun sentido, pero está como torcida, non? Eso non é un defecto de fábrica do trebello este, senón que indica que o eixo de rotación da Terra está torcido 23 graus con respecto ao eixo da órbita, non? Eso é porque non endereitaron a Torre de Pisa? Cando se fixo non se pensou en eso. Amigo. Claro, e eso dá un jaleo. Que pasa? Pois temos que imaginarnos que estamos, por exemplo, aquí, en Galicia, en Baio, por exemplo. En Baio Corraposo. En Baio Corraposo é unha vila excelente da Costa da Morte que recomendo visitar. Dentro de pouco fillo predilecto. Pois poñámonos aí en riba, en Baio. O Sol alumbra e se a Terra está torcida, neste caso, pois ao dar voltas, o Sol que dá en Baio cada vez é menos. Amigo. Menos que se está neste caso, porque así dalle máis de cheo. Sí. Neste caso estamos no chamado solsticio de verán, que é cando máis sol hai. Aí o día, a luz solar dura casi 16 horas. Alá polo San Xoán, máis ou menos. Por San Xoán exactamente dura 16 horas en Baio. Pero no solsticio de inverno, que cando temos así a Terra, en Baio o sol dá menos, dá unhas 8 horas ou 9 horas. Temos logo que, por culpa de que a Terra está torcida, temos unha duración de 16 horas no verán e de 9 horas no inverno. Logo, se deixáramos a hora que está, encontraríamos que no inverno os rapaces teñen que ir á escola ás 9 da mañán, ás 10 da mañán, e sería de noite, co cal temos que atrasar esa hora para compensar un pouco o desfase das horas de luz. Para que os nenos vayan máis tal, pero tamén tamén anoitece máis cedo. Eso di que hai xente que di que eso afecta moito ao organismo. Anoitece máis cedo. Claro, afecta, non afecta, porque en realidade as horas de sol son as que nos regulan biolóxicamente. O que si se fai é o cambio despois no verán para aforrar enerxía. No verán, como temos tantas horas de luz, pois vale a pena retrasar un pouco a hora para ir a casa con sol, non? Temos que decir que a hora que nos toca oficialmente, a hora que hai en Europa, é a que vamos a ter agora, que é a GMT máis 1, a de Greenwich máis 1. A do verán é un pouco unha anomalía que facemos para ter, digamos, ir á playa ás 10 da noite, que serían ás 10 do día, claro. Pero ir á playa en Baio, porque xa contra xinzo de ir á playa... Os de Baio vimos a Lase, a playa. Bueno, a forrar enerxía para que os rapaces non entren de noite a clase, tamén podían entrar unha hora máis tarde, non pasaba nada, pero aproveitando que ten a bola do mundo nas mans, redondiña, inclinada, un pouco torta, pero redonda. Realmente a Terra é así, redonda, porque hai tolos por aí que din que cuadrada. Eso beben demais, teñen algo de razón, non se sabe. Hai un grupo en Estados Unidos, que xa falamos algunha vez, que se chaman os creacionistas, que toman a Biblia a pé da letra. En Apocalipse dice que nas 4 esquinas da Terra pois haberase do 7º selo. Claro, eles din que a Terra pois é cuadrada. En realidade redonda non é, porque ao estar vira a 1600 por hora aquí no borde. Se puséramos aquí un home mirando, pois estaría a 1600 por hora. É como se tiveramos un queixo que ao estar virando, pois digamos que tende a expandirse e fai así unha especie de bola achatada. Isto ten efectos interesantes, perdone, porque se un ten problemas de peso, pode ir ao polo norte ou ao polo sur
Podo dicir que pesará un 2% menos. Se un señor de 100 kilos se pon no Ecuador e vai ao Polo Sur, pois pesará 98. Redonda non será, pero non confunda porque é máis redonda que cuadrada. Eso É máis redonda que cuadrada, sí. Mira, antes decías que hai unha hora uniforme para toda Europa. Quer decir, en Berlín imos ter a mesma hora que en Baio, por redondar. Na Comunidade Europea hai pero para o papeo e para esas cousas, home. Pois o papeo é algo interesante, porque o papeo en teoría está regulado por esa situación biolóxica que temos marcada polo sol. E hai xente que quer ir de europea e que en Baio se poden a comer a unha. E fai mal, porque entre Alemania e Baio hai casi 2 horas de diferencia solar. Que quere dicir? Que cando aquí estamos no mediodía real, é dicir, cando a un alemán lle cae o sol na cocorota a pelo, en Baio ainda non lle cae o a pelo na cocorota. Teñen que pasar 2 horas, que é o tempo que lle leva o sol recorrer esta distancia, para que aos valleses lle caia o sol de repente na cocorota. Quere isto dicir que a hora solar entre Alemania e Baio é de 2 horas. Teñen que esperar 2 horas para comer, para ser realmente coherentes. Ben, xa falou vostede 4 ou 5 veces de Baio e xa está ben, vostede dali, pero unha pregunta de resposta sí ou non. Aforramos enerxía ou non co estudo do cambio da hora? Con isto non aforramos enerxía, aforramos enerxía no verán, cando cambiemos no verán. Ben, pois... Bueno, pois con esta premisa dada polo experto Jorge Mira, emplazámolo a que nos fale de outras cousas nas vindeiras semanas. Tes así algún tema proposto? Se non, eu teño un, isto do cambio do milenio, que ahora hai unhas liortas da xente que di rematou o milenio, pero non mo diga ahora, respóndame a semana que ven. Un forte aplauso para Jorge Mira.